Desde logo en Galiza estamos vendo como, a pesar das dificultades e da falta de recursos, hai investigadores e investigadoras punteiros a nivel internacional, e isto é o que nos dá a medida do que poderíamos facer se realmente hai unha aposta estratégica porque a ciencia sexa un dos piares sobre o que reactivar a economía do noso país. Ter capacidade para responder a unha pandemia con un sistema científico forte e poder desarrollar medicamentos ou vacinas é unha clave de futuro. Nos preguntámonos por que non unha vacina para o COVID feita desde Galiza. Despois de 11 anos de goberno do Partido Popular, temos ao noso sistema investigador cunha cifra de investimento que está moi lonxe da media europea. Aquí se destina menos do 1% do Produto Interior Bruto á ciencia e nos pensamos desde o BNG que hai que reverter esta situación. De feito, un dos compromisos de goberno do BNG de cara ás vindeiras eleccións do 2020 é facer da ciencia unha clave de bóveda á hora de reorientar a economía galega, porque temos potencial, porque temos capacidade e o que se necesitan é máis recursos. O compromiso do BNG é que na próxima legislatura, é dicir, nos vindeiros 4 anos, dupliquemos o investimento en I+D+I e que traballemos no horizonte de destinar o 2,5% do Produto Interior Bruto precisamente a esta finalidade. Sabemos que é posible facelo, o que se necesita é vontade política nesa dirección. Nese ámbito tamén quero resaltar o noso compromiso de dedicar o 3% do orzamento da Xunta á ciencia e finalmente que creemos que sería clave que todos os fondos estatais e europeos se puderan xestionar desde Galiza e, por lo tanto, facer unha política científica cohesionada.